Son Ana Ares, son a vicerreitora do Campus de Ferrol e Responsabilidade Social da Universidade da Coruña e estamos aquí na xornada de aprendizaxe e servicio na Universidade da Coruña. Espero que esta xornada sexa unha oportunidade para dar a coñecer a labor que xa están facendo agora mesmo os docentes e as docentes da Universidade da Coruña en aprendizaxe e servicio e tamén as oportunidades de colaboración con as distintas entidades coas que xa temos convenio. Para todas aquelas persoas que non están a facer aínda actividades de aprendizaxe e servicio, espero que tamén sexa unha oportunidade para que comecen a facelo a partir de hoxe. Son Jesús Cendán, o director da Oficina de Cooperación e Voluntariado. Fixemos esta xuntanza da APS co obxectivo de precisamente reunir, confluir entidades a parte do profesorado. Profesorado que, en certa medida, ten experiencia previa, pero tamén profesorado que está pola labor de facer unha experiencia en APS. E o que queremos é un pouco que as entidades coñezan o profesorado e ideas afeitas e algunhas ideas que espero que xurdan deste encontro.